Moi ben, retomamos entón as, as os relatorios desta segunda sesión e agora o turno obviamente do voltamos ao Río da Prata e o turno da, de Uruguai e de Montevideo e para iso ninguén mellor que a profesora Pilar Cajiao que entre nós non precisa de ninguna presentación así todo para que non a coñezan direi que, bueno, a profesora Pilar Cajiao, ben coñecida esta casa, é profesora de Historia de América na Universidade de, de Santiago de Compostela, e ten unha longínqua e, e pareada carreira e traxectoria investigadora en temas relacionados nomeadamente con dúas con, en dous eidos un é, digamos, a inmigración galega en América, a migración no Uruguai, que foi o xeito da súa tese doutoramento, tamén noutros países, e a maiores disto as relacións culturais entre Galicia e América, tema sobre o que ten editado, publicado eh, diversos libros e diversas actas de congresos, como os bellos temas ao nunca o abandonan, pois ah, abusamos dela para que os nos volva a contar algo sobre que traballou nos un momento, pero que eu sei que lle gosta, e que se gosta moito que son os galegos do Uruguai precisamente para que eh, teñamos a visión da chegada ao galeguismo outro lado, outro a outra beira do río da Prat Ben? Pilar, cando que ires. Moitas gracias. Eh, moitas gracias José Manuel, bueno, moitas gracias por, por contar comigo para este ciclo de o terceiro congreso sobre as irmandades eh, da fala. E o primeiro que quero é, despois de agradecer, disculparme por non ter asistido ás as conferencias dos compañeros da mañán, eh, máis da tarde, pero, eh, bueno, problemas de conciliación pois impedíanme estar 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 ao longo de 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 todo o día como tamén me van a impedir mañán así que disculpas xa eh anticipadas, ¿no? Efectivamente eh a cuestión dos temas forman parte das querencias, das querencias investigadoras, das querencias dunha carreira profesional, pero aparte tamén forman parte dos afectos. Eu sempre digo que a miña segunda patria é eh, Uruguai. Eh, eu reivindico eh, continuamente eh, aos galegos de Uruguai e eh, fago non só por ter sido xeto de estudios sino porque, bueno, nese grande eh, nesa grande xeografía que é o Río da Plata, evidentemente, é donde ademais a mobilidade foi intensa sempre, intensa entre os nacionais de un ou outro país, dos estranxeiros de un ou outro país, de, de, un, de unha ricaz mobilidade cultural, de unha ricaz mobilidade eh, a todos os niveis, pois eu creo que os que concretamente no campo, nos os galegos de Montevideo, quedan sempre como algo gochados eh, polos, polos galegos de, de Buenos Aires, eh, e sempre, pois, mm, como algo víctimas de unha situación de sucursalismo que en definitiva é a mesma o mismo que significa o sucursalismo de Montevideo respecto de Buenos Aires no seu sentido máis xeral, non? O sea, non só para os inmigrantes, non só para os galegos, sino para os uruguayos respecto dos argentinos. Bueno, dito isto, eu creo que tamén é importante contextualizar un tema como este, tan concreto, eminentemente relacionado ca política galega e ca política que que sobre Galicia facían os galegos de Uruguai, pero hai no que contextualizar no marco algo máis amplio de o que significou a emigración galega a Uruguai para ter unhas coordenadas, unhas coordenadas temporais para saber de onde partimos, de onde, onde nos situamos e como xorden este tipo de iniciativas ben selladas ao galeguismo. Non? E por outro lado, quero tamén sinalar que ven é verdade que mm, moitas destas accións non terían sido posibles se non fora por record... o sea, se non traemos a, a area, eh, do asunto a, personal... a persoeiros importantes, o sea, persoeiros dentro da colectividade, da colectividade galega do Uruguai, en este caso, porque mm, Ás veces, as ideas son importantes e grandes e significativas, pero ás veces, se si non son encaradas, lideradas ou sobre o tapete por determinadas persoas as ideas poden esmorecer, poden non ter a mesma capacidade de éxito e por eso que eu me vou permitir aquí a citar constantemente a algún, a alguna das, das persoas que no Uruguai levaron a cabo este tipo de iniciativas, sobre todo porque cheguei a coñecelas, a compartir moitas horas de conversación con elas, e eh, porque convertíronse en amigos e eh, interésame reivindicar a súa memoria. Comezo polo principio e decía que eh, bueno, a emigración galega uruguai históricamente falando percorre un tempo largo que eh, ten as súas raíces xa no chamado período tardo-colonial eh, donde cando empeza a xurdir con forza a emigración en Galicia con forza respecto dos outros dous séculos coloniais é precisamente o Río da Plata un dos destinos eh, pois elexidos polos, polos galegos e particularmente eh, a banda oriental, eh, que era entón como se chamaba Uruguai, foi un destes destinos, eh, das, destas migracións do Daza moitas delas eh, organizadas, outras espontáneas, eh, pero que comenzaban a ter aí un dos seus, digamos, refugios eh, privilexiados. Non? Chegada a independencia uruguaya, a verdade que a letra da Constitución, da primeira Constitución uruguaya de 1830, reflexaba xa o feito migratorio, é dicir, desde o primeiro momento, o pequeno país do lado oriente, da beira oriental da plata, pois eh, daba conta de a situación da necesidade da inmigración e, bueno, de aí en adelante marcarase unha tendencia de unha sociedade a Uruguaya que podería calificarse de aluvial, con unhas características moi particulares para quen coñece o país, eh, pois sabe que a mitad da población de Uruguai está na cidade de Montevideo, que foi así desde o principio e eh, que siga a ser todavía na actualidade. Non? Eh, bueno, este crecemento poblacional no século XIX eh, pois foi increchendo, eh, temos datas, digo datos de o censo de 1860, eh que xa falaba de que o número de estranxeiros na cidade de Montevideo equivalía eh a o 50%, ¿no? Que Montevideo, a verdade é que como eh adoito decir pois crecía por e para os inmigrantes, é dicir era unha especie de círculo vicioso, canto máis emigrantes máis crecía, canto máis crecía máis necesidade de inmigrantes tiña para eh, cubrir pois eh to, todas as novidades que aportaba o crecemento edilicio, non. Eh, Uruguai ademais nas últimas décadas do século XIX, pois asiste a ese período de eh digamos eh consolidación de estado oligárquico que vai paralelo a un proceso de modernización, no e a inmigración vai se converter en un dos seis dos seus eh, puntales. Non? E a pesar de que o crecemento económico que caracterizou Uruguai en ese momento estaba ben sellado sobre todo as actividades agropecuarias, estas foron quen de servir de tirón para arrastrar a milleiros de inmigrantes que chegaron ás súas praias e que contribuíron sobre todo á formación das sociedades das sociedades urbanas. Non sabemos a fins do século XIX con exactitude cantos galegos había en Uruguai, que é tanto casi como decir cantos galegos había en Montevideo, porque eh por esta misma por esta misma singularidade da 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 oposición metrópoli país, ¿no? Que no caso uruguayo é realmente moi notable pero, bueno, algunhas estimacións tiñase feito con, con fontes fragmentarias, pero debían de ser xa bastantes cando a altura de 1879 fundase en Montevideo o centro gallego eh, que xusto coincida a súa fundación co Centro Gallego, de, o primeiro Centro Gallego de Buenos Aires e o primeiro Centro Gallego da capital eh, de Cuba hoxe, a día de hoxe o Centro Gallego de Montevideo é o máis antigo do mundo en funcionamento ininterrumpido é dicir, non deixou nunca de funcionar como si lle pasou a, aos outros xemelgos eh, que tiñan a outra beira do Plata ou eh, eh, en La Habana Ben, tanto foi así que o, o, o crecemento de Montevideo e dentro dos emigrantes o crecemento, o aumento crecente da chegada eh, de os galegos, pois deu eh, lugar á formación de barrios de carácter étnico, non? Eh, para que vostedes teñan unha idea, eh, a altura de 1800 na década dos 90 aproximadamente, que eh calculase que que o número de galegos que había eh de de 42.000 españoles eh máis de casi 20.000 eran galegos, eh? Pois en este momento hm mm, había eh unha unha zona eh perto do porto de Montevideo que era máis o primeiro lugar de arribo dos inmigrantes, unha zona, unha rúa eh que chamábase entón Orillas del Plata e eh, que mudou en 1918 o seu nome por Rúa Galicia precisamente pola grande cantidade de galegos que en ela habitaban, ¿no? Eh o principio cando aínda era orillas del Plata, eh, xa en Montevideo se mm, coñecía co nome de Galicia Chica, precisamente pola abundancia de galegos que estaban ali non solamente poboadores, eh, sino tamén comerciantes que, ainda que viviran en outros lugares, montaban os seus negocios en esa zona perto da aduana de Montevideo. Barraqueros, almaceneros, sastres, profesións que, entre outras moitas, caracterizaron entón e caracterizarán despois a presencia dos galegos en Uruguai, ademais de outros emprendementos relacionados ca pequena e mediana empresa eh, que garantían pois, unha movilidade social, un ascenso social eh, relativamente rápido. Pero a chega dos galegos en Uruguai, eh de deste período que coñecemos como de inmigración masiva, que iniciase nas últimas décadas do século XIX e que ten fin en na década dos 30, Do, do, do 20 non estivo constituído só so polas súas actividades económicas evidentemente a colectividade contribuiu tamén ao proceso de modernización uruguayo desde o punto de vista social e desde o punto de vista cultural e ata político. Non? pero a maiores de esa contribución eh que fixeron os galegos á sociedade uruguaya, eh os galegos eh a colectiva de galega de Uruguay foi quen de achegar en diferentes eh, sentidos moitos elementos de extraordinario valor para a súa terra d'orixe, é dicir para Galicia. En este sentido, o asociacionismo étnico, como xa foi suliñado, supoño que polos quenes me precederon no uso da palabra, e a prensa étnica xogaron un importante papel, ademais, das, volvo a decilo, das iniciativas particulares de algunhas personalidades que indu indudablemente serviron de animadores e ata das xitadores da colectividade. Eh, si vamos por orde cronolóxica, teremos que retrotraernos hasta 1877 para recordar a chegada a Montevideo do Muradán César Cisneros Luces, que de algún xeito pois pues, abriu unha especie de camiño eh, pre-regionalista ou proto-regionalista, como como lle chama Carlos Zubillaga, non? que emborcou precisamente na fundación de un diario, El Gallego, que conta ademais co mérito de ser a primeira publicación periódica eh, da América do Sur, é dicir, feita por, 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 por galegos. ¿no? Eh, suficientemente expresivo era o chamamento con que en esta data tan temprana facía cisneros luces no seu primeiro número. Galicia escarnecida, Galicia vilipendiada, reclama a todos os hijos para el movimiento regenerador que en todas partes se inicia para su respeto y gloria evidentemente en clara consonancia cos movimentos de, de regeneracionismo eh, en Galicia. Eh el gallego este periódico serviu para estimular a fundación eh, de de do societarismo das dúas beiras do Plata, porque realmente Cisneros Luces estaba a cabalo entre Buenos Aires e Montevideo e desde as páxenas do do do, do periódico, do seu periódico, eh, pois eh, acubillou precisamente as primeiras ideas de fundación do centro do primeiro Centro Gallego de Buenos Aires e de Corrientes eh, tamén poucos meses máis adiante. O máis entusiasta seguidor de, de El Gallego e de eh, a idea esta proto eh, regionalista aparecida nas súas páxinas foi Ourensan de Maside, Benigno Salgado Vázquez, que foi realmente quen, con seu irmán Tomás fundaran o Centro Gallego de Montevideo nese ano de 1879 e un ano máis tarde o primeiro periódico chamado La Voz de Galicia, o primeiro periódico realmente xa con un certo sentido máis regionalista máis evidente, no Aínda así, eh pouco máis tarde apareceu a Unión Galega, outro outro periódico mm, que foi importante no seu momento coa finalidade de fomentar a unión e a fraternidade da colonia galega na República, decía expresamente eh mm, pero con eh, ingredientes moi evidentes de eh de, de digamos de de coincidencia, eh, co que acontecía co rexionalismismo galego, porque nas súas páxinas Prácticamente de maneira coetánea a como aparecían en Galicia, estamos falando da década dos 80 e dos 90, viu a luz a poesía de Pondal, de Rosalía, de Curros, de Lamas Carvajal, de Lubriz Freire, entre outros moitos poetas eh, galegos. E, sin dúbida, a Unión Galega representou o mellor exemplo de prédica regionalista, republicana e liberal en defensa dos intereses dos galegos do Uruguai de fin de século. ¿no? Foi tamén ali donde o asunto do regionalismo apareceu de xeito realmente moi temprano e con unha anécdota eh, que eh, suliña en algunha das súas publicacións Carlos Tubillaga indiscutiblemente teño que acudir necesariamente ao meu colega, amigo e mestre Carlos Zubillaga, porque foi quen realmente eh, abondou máis neste tipo de, de cuestións. No? Nunha oportunidade, un redactor de la Unión Gallega foi invitado a Florida, unha cidade próxima a, a Montevideo, eh, eh, pola sociedade francesa. Non? Eh, mm, este o, o corresponsal non quiso asistir, eh, o sea, non rexeitou a invitación porque o centro gallego non fora invitado como institución de maneira formal. O invitaban a él eh, como un periodista dun periódico, pero non o centro gallego que él entendía que era a verdadeira representación dos galegos eh, de Uruguai en ese momento e a sociedade francesa lamentou en outro periódico moito o suceso e tachou a eh iniciativa do de non asistir do xornalista da Unión Galega de separatista de que eh de que era un separatista eh e que o centro gallego era un centro de separatistas. Este inmediatamente publicou un encendido de defendendo que o mellor modelo de estado non tiña por que ser un estado centralizado como o francés e arremeteu todo o que puido contra a estructura eh de de ese eh de, da nacional, vamos, de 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 os fillos da sociedade eh, francesa eh, argumentando os beneficios de la variedade dentro de la unidade. Evidentemente, unha fórmula unha formulación eh, que todavía escoitamos hoxe con bastante frecuencia, iso de a variedade dentro de la unidad, pero desde logo era unha reflexión indicadora de tamén, é verdad, de o que iba a ser a posición dominante dos galegos de Montevideo como defensores fundamentalmente dun regionalismo descentralizador que ao longo do tempo foi revelando diferentes matices, discurrindo por diferentes cauces, sin que Nunca avanzara a formulacións arredistas, eh, salvo unha contada excepción que logo mencione, mencionarei, e tampouco abertamente eh, eh, nacionalistas hasta chegar á década dos 30. A principio, nas primeiras décadas do século XX, as reivindicacións regionalistas dos galegos centráronse fundamentalmente en reclamacións alancelarias, melloras das vías de comunicación con Galicia, supresión dos foros, é dicir, os problemas evidentes eh, aos que asistía Galicia en aqueles momentos. E estas demandas apareceron sistemáticamente en moitos dos periódicos da colectividade. Por exemplo, en Tierra Gallega, que foi un, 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 un periódico que apenas durou un ano, pero que foi a palanca e a plataforma máis importante para crear a Casa de Galicia de Montevideo en 1917, que foi unha institución realmente combativa no asunto do galleguismo así que eh este semanario ainda que non se publicaba en galego, publicábase en castelán e ademais chegou en algún caso a calificar o galego como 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 dialecto, eh, esgrimindo a inconvinte que que sería para a difusión do xornal publicalo en galego E algo de razón tiña nese senso, non? sabendo o que representou para a fundación da nova institución en unha rivalidade clara co centro gallego en ese momento en Montevideo. Pero en calquera caso, o importante de Tierra Gallega, a máis de ser esa, esa punta de lanza para a creación de esa importante institución, foi que empezaron a colaborar con ese semanario personalidades moi relevantes do que iba a ser eh, poucos anos máis tarde os primeiros, digamos, agromos do, do galleguismo, do galeguismo e eh, do posterior nacionalismo. Ben, eh, similares demandas cara ao absentismo do Estado español que as que plantexaba a Tierra Gallega, eh, como, como acabo de decir, apareceron tamén en outros periódicos como Galicia Nueva, eh, ademais dirigido polo mismo que fundara a Tierra Gallega e la Casa de Galicia, un bayonés excepcional, José María Barreiro, eh, como outros órganos de prensa, en este caso, do asociacionismo étnico. En Alma Gallega, Revista del Centro Gallego, Por certo, esta última vai a estar moi, moi suxeita a gran variabilidade desde o punto de vista ideolóxico que a institución decana dos galegos do Uruguai vai a manter ao longo do tempo. E tamén das ambigüedades de quen foi durante moito tempo non sempre o director da revista do Centro Gallego, eh, o, o, o doctor Coruñez Constantino Sánchez Mosquera. Eh, ainda que o discurso relativo ao galeguismo político non se vai a evidenciar na prensa da emigración ata máis adiante, xa en 1921, a revista da Casa de Galicia, Alma Gallega, advertía de maneira clara das necesidades autonomistas das nacionalidades históricas, eh, eh facéndose eco precisamente do que aquí acontecía eh, despois da fundación das Irmandades da Fala. Fora do asunto da prensa, da prensa étnica, xa sea independente, xa sea das asociacións, houbo en Montevideo interesante en que lamentablemente non se levou a cabo, pero que como tal foi eh, un punto de arranque de unha serie de actividades eh, político-culturais que se desenvolverían máis adiante. Estou a referir á convocatoria do primer Congreso Gallego-Americano que foi convocado en 1919 tras unha asamblea de galegos que tivo lugar no Club Español de Montevideo, unha das asociaciones de matriz étnica panhispánica máis importantes da cidade. O promotor foi o, o mesmo mmm, Eh, que mencioneu, com, mencionei como posterior director da revista do Centro Gallego, Constantino Sánchez Mosquera, que prácticamente estivo en todas as iniciativas que, que vou a mencionar a posteriori e eh, do que hai que explicar eh, no seu momento algunhas cousas. Non? Eh, ben, estableceu un gran número de correspondencia con personalidades e corporacións tanto en América como en Galicia como por extenso en España e, eh, bueno, eh, nas cartas que mandaba para propagar esta idea de un primeiro gran congreso gallego-americano pois vou a resumir, pero nada máis que mencionar algunha das frases despois de decir cal era a súa idea, decía me explicaré, Lo más eh, práctico sería celebrar un Congreso gallego-americano en esta República patrocinado por la colectividad gallega aquí residente. Y juzgo el actual como uno de los momentos más oportunos para ensayar esta iniciativa. Por experiencia propia, hemos podido reconocer que para vincular a los pueblos es ante todo indispensable que se conozcan. Y de España no llega ninguna iniciativa, nunca, solo desde Cataluña. Que razón hai para que Galicia non haga o mesmo? Bueno, a pesar de ter recibido a entusiasta acollida de moitas personalidades de distinto tenor, eh de de formarse en Montevideo un comité de ese futuro congreso eh que quedou sinalado non por casualidade para xullo de 1920, non só polo que Xullo representa eh, para Galicia, senón tamén polo que representa Xullo para Uruguai, é dicir como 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 datas festivas, non? E, a pesar de que o comité estaba integrado polos persoeiros máis conspicuos da colectividade galega de, de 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 Montevideo, grandes comerciantes, eh dispostos a sufragar eh o congreso e de elaborar un manifiesto, e de postergarse despois hasta 1921 o congreso non chegou a celebrarse nunca. Pero, sin embargo, é posible que se convertira en un primeiro e remoto antecedente de outro congreso que si realmente eh eh se celebraría anos bastante máis tarde en 1956 en Buenos Aires. Eh, os primeiros indicios de actividade nacionalista realmente de outro tenor eh, diferente ou expresado con anterioridade estiveron, sin dúbida, influenciados pola visita que Eduardo Blanco Amor fixo a Montevideo a altura de 1923 convidado precisamente pola casa de galicia de montevideo para dar unha conferencia titulada nacionalismo gallego eh, Alí falou eh, seguindo básicamente os postulados de risco e eh, de vilar ponte e en ese mismo ano seguramente incentivado pola pola polo verbo encendido de, de Blanco Amor, que xa sabemos como, como falaba, ademais, houve unha tentativa por parte de Arturo Carril eh, de crear eh, un grupo que, mm, que, que non chegou a, a agromar de todo, eh, eh, eh que ainda así consideraríamos o que narbolou, digamos, as posicións máis radicais respecto do nacionalismo. Menos mal que son as que tocan as sete e media, como foran as das doce, pois eh, estábamos aquí corruído todo o tempo. Non? Eh, para os galeguistas de Montevideo, realmente forxados na liña do pensamento das Irmandades da Fala, eh, entusiasmáronse extraordinariamente cas propostas autonomistas esbozadas na revista Céltiga que aparece en Buenos Aires en 1924 da man de Blanco Amor, de Eliseo Pulpeiro, de Suárez Picayo e que mm, tiña corresponsalía en, en, en Montevideo e que, ademais, desde 1927 era tan lida en Montevideo Céltica que chegou a ter unha sección chamada así abiertamente sección uruguaya, ¿no? Da propia revista Celta, Celtica, perdón, donde colaborara donde colaboraban eh Pedro Fernández Peiga, Camilo Bové da Amor, da colectividade uruguaya, eh curmán de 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 Blanco Amor, eh José Barrera, Miguel Sánchez eh e os que se engadiu precisamente que mencionaba antes Alfonso eh Julio Sigüenza, que previamente estivera na Habana e que fora chamado precisamente por Constantino Sánchez Mosquera para mm, que viñese a Montevideo a dinamizar eh pois iniciativas de distinto tipo dentro da, que, da colectividade da colectividade galega de Uruguai O ano seguinte de, de, de que aparecera esta sección uruguaya na revista Céltiga, visitou Montevideo unha delegación de Céltiga precisamente para desenvolver un labor de propaganda eh, nacionalista que deu lugar a ao que se chamou a Peña Céltiga de Montevideo. Non era un grupo formal, era realmente unha peña de seguidores, de amigos, de irmáns, eh, como decían eles, que se reunía no célebre eh, Café Tupinambá de Francisco San Román, no lugar máis céntrico de Montevideo, na Plaza Independencia, frente ao Teatro Solís. O Tupinambá que xa acollera as tertulias de tantos intelectuais, tanto galegos como uruguayos, en outros momentos, foi tamén o lugar donde eh, íbanse eh, a coller eh, pois estas estes encontros de galeguismo eh, nos anos 20 o lado destas tertulias do Tupi Bello, eh, outros cafés emblemáticos de Montevideo, e iso forma parte tamén da historia cultural da propia cidade, como Montevideo, eh, o Grande Splendid, eh, etc., algún máis, eh, foron tamén lugares de discusión de moitas das ideas Eh, regionalistas ou nacionalistas anos máis adiante. Con Celtiga con Céltica de Buenos Aires e, primeiro e ca sección uruguaya de Céltica despois colaborou desde o principio realizando ademais con unha contribución non só escrita sino tamén gráfica eh, eh, o miñense Antón Crestar extraordinario debuxante que en diversas ocasións suliñou que foi precisamente o contacto que a revista porteña o que realmente lle, lle, lle intro o galeguismo. Non? A paixón da miña vida, diríame Antón, que ademais compartíamos lugar de, de povo, de, de, de orixe, eh? a paixón da miña vida, o galeguismo, como decía, como decía o propio Crestar. Pouco máis adiante, en 1929 formouse en Montevideo a Asociación Protectora da Cultura Gallega, similar a que xa existía en Buenos Aires, a que asistía en, en La Habana, e a iniciativa procede de novo do activísimo, eu diría que un pouco compulsivo, incluso eh, Constantino Sánchez Mosquera, acompañado por Sigüenza, eh, e tamén a xente da peña céltiga do Café Tupinambá, algúns empresarios importantes con labor eh, salientable no galleguismo como Jesús Canaval, un grande empresario da industria papelera en Montevideo, Andrés Calvo, que fora presidente en tantas oportunidades da Casa de Galicia, pero tamén de Uruguayos, a Asociación da Protectora da Cultura Gallega de Montevideo, tivo o recibiu o apoio de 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 importantes non só duruallos de, de importantes uruallos entre eles eh posiblemente o máis salientable eh, o, o grandísimo poeta Julio Cose, José Casal eh un dos pais do modernismo latinoamericano que fora tanto tempo cónsul na Coruña e que creara na Coruña aquela primeiro revista de A Casa América Galicia e despois a importantísima revista Alfar na que contribuíran todos os grandes eh, das artes e da literatura española e hispanoamericana aqueles anos. Julio Casal non olvidou nunca a Galicia e eh, eh, por diversas canles contribuiu a participou sempre en conferencias, en actos, culturais, etc e tamén en esta asociación eh, protectora da cultura gallega. Empezou sendo presidida por outro poeta galego, en este caso, Jaime Morenza, Jaime Morenza que preparando precisamente este relatorio e como americanista falo, eh, deu-me alegría de pertenecer, ademais, a unha das grandes revistas latinoamericanas do momento, nada máis e nada menos que dirixida por José Carlos Mariátegui, a Mauta, pois Morenza é un dos colaboradores e ten con María Tegui unha correspondencia fluida de non só de compañeiros na poesía, sinón de verdadeiros amigos. Non? Esta Asociación Protectora da Cultura Galega publicou un boletín, unha revista, Arazoa, que decía no seu primeiro editorial de xullo do ano 29. Lo que determina a nuestra aparición es bien concreta. Se resume en la necesidad de despertar entre los gallegos residentes en el Uruguay la creencia y la fe en el renacimiento cultural de su pueblo y, sobre todo, la de hacerles comprender que tienen el deber de apoyar este renacimiento, prestándoles sin regateos de ninguna especie su concurso moral y material. Como su línea ah, excelente introducción eh, de edición facsimilar de Arazoa, Feita hai algúns anos polo centro Ramón Piñeiro, Arazoa foi un decidido espello da actividade cultural galega do momento e como engadiu con no menor atino o meu compañeiro Xosé Manuel Núñez Seixas, paulatinamente foi adquirindo maior carga política, eh, netamente galeguista. Aquí tamén compre facer un recordo mínimo aos anunciantes de Arazua, aos avisadores comerciales, como dicen en Uruguai, é dicir, que en realidade sufragaban parte dos custos da revista e que son detrás de eles están sistemáticamente xente comprometida co galeguismo. O dono do Tupinambá, o dono da industria papelera que antes mencionei, o dono do Hotel Buenos Aires, que eran dos grandes activistas do galeguismo en Uruguay. É dicir, solo con facer unha análise de eses anuncios eh, de carácter comercial, eh, atoparíamos moitas das claves dos elementos que estaban a traballar por este labor. E... Eh... En outubro de 1930, Arazua publicou o manifiesto nacionalista que se suscribira en Buenos Aires, por Suárez Picayo, Blanco Amor e Alonso, Río, e Alonso Ríos, entre outros, é un dos poucos textos que aparece en galego. Isto é importante decirlo, aparece en galego porque o texto estaba en galego. decir isto sí que é verdad que a prensa galega, a prensa, perdón, sí, a prensa étnica galega, eh, eh, regionalista ou logo nacionalista de Montevideo ou utilizan, utilizan moi pouco a lingua galega se non é cando reproduce textos que xa veñen en, en galego ainda que en raza celta pois, van aparecendo un pouquiño máis non pero pero nada para votar para votar bombas non eh, en Montevideo Mm, en este mismo tempo desde as páxinas da revista del Centro Gallego Constantino Sánchez Mosquera, personaje polémico, onde osaxa oh, eh comentaba hm mm, aparte de o Manifiesto Nacionalista eh de Buenos Aires o Manifiesto de Barrantes, eh mm, viña a decir que eh, como xa propuxera naquel Congreso Gallego-Americano do ano da Zanove, que non chegou a celebrarse, que a, o importante era promover a, por, a, participación dos emigrados en política. Eh, que a conclusión que había que sacar era promover a participación eh, dos galegos de América en política en política galega e en política en política española. Non? Eh, a partir de aí houbo unha serie, digamos, de encontros e desencontros entre Sánchez Mosquera e outros membros da colectividade galega de, digamos, de, de, de posición nacionalista de Montevideo, non? Como, como, vamos, como vamos a ver. Ainda así, cando chega a Segunda República, A instancias da Xunta Directiva da Casa de Galicia, da Asociación da Cultura Galega de Montevideo, do seu boletín eh, Arazoa, promévese a formación en 1933 do Comité Autonomista de Montevideo, de novo presidido por Sánchez Mosquera. É dicir, parece que por o momento o sangue non chegaba ao río en estes desencontros que había con Sánchez Mosquera que terminarán por estoupar eh, un pouco máis adiante. O Comité Autonomista de Montevideo actuou en estreita relación ca Organización Nacionalista Republicana Galega de Buenos Aires, ca Federación de Sociedades Gallegas, en definitiva, con eh, as iniciativas que viñan de man de Rodolfo Prada, e foi precisamente en Montevideo onde por ás veces sin posibilidade de facelo en Buenos Aires, se organizaron reunións, eh, mítings de apoio ao movimento autonomista de Galicia eh, na sede social de Casa de Galicia na súa quinta de saúde, que sempre prestou os, as, os, os seus locais para este tipo de iniciativa. Políticamente, a este Comité Autonomista de Montevideo aderíase ás posicións republicanas eh, de reafirmación étnica, evidentemente tamén, pero con un tinte nacionalista que tendía cara a un modelo autonomista e posteriormente eh, federal. A súa vida foi curta, pero intensa. Realizou unha grande cantidad de actos de propaganda para convencer aos elementos máis remisos da colectividade de galega de Montevideo, sobre todo as élites da colectividade parte xa estaban convencidas, a verdad, eh? e para iso, para recaudar fondos, celebrou, organizou cantidad de atos en Montevideo, en lugares importantes, ademais, que tiñan o mérito, además, de concitar a atención das autoridades uruguayas. Eh, unha velada no centro gallego, la actuación en el Teatro Solís de Lembranzas Nutrella, de Buenos Aires, co fin tamén de obter fondos para a campaña estatutaria. Non? De feito, este comité, como antes tibera a Asociación Protectora un voceiro que era Arazoa, este comité autonomista de Montevideo tivo outro que apareceu un abril de 1934 en pleno bienio negro republicano, pero ainda con doble mérito, en plena dictadura de terra en Uruguay. É decir, donde as libertades estaban tamén eh, bastante recortadas e a colectividade de galega estaba no ollo de mira da dictadura terrista por razóns que aquí non vamos a, a, a introducir, pero que en calquera caso eh, a aposta de raza celta foi unha aposta importante foi en raza celta donde se publicou por primeira vez o Estatuto de Autonomía de Galicia que sería elevado a plebiscito dous anos máis tarde, é dicir, xa en 1934, e de novo estivo dirigido por Sánchez Mosquera. E isto é como unha especie de xogar o gato e o ratón, porque un diría bueno, este Sánchez Mosquera era a bomba, era, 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 era a bomba, eh? pero vai salir por peteneras en menos que canta un galo, non? E aínda así, a pesar diso, a pesar diso de que, bueno, xa vou adiantar acontecementos, non? Vai a ser un falangista de pro, despois máis adiante e sin embargo, eu teño que decir que non houbo quen a, da colectividade galega de Montevideo daqueles tempos que recordara a, a a Constantino Sánchez Mosquera, que dito esto, eh, de, que, de que virara para outro lado, eh, non tibera por él un extraordinario respeto desde o punto de vista intelectual, desde o punto de vista animador cultural, por máis que discrepara das súas ideas. Non? Raza Celta Digo, entonces, estivo dirigida por Sánchez Mosquera e un dos principales dos seus redactores foi Manuel Meilán, que acababa de chegar de Buenos Aires en aquel momento. Digamos que eh, Meilán chega tarde a Montevideo, tarde para, este, para este asunto, pero viña xa moi bregado, eh, porque eh, mm, eh, Tibera, eh, unha longa experiencia galeguista forxada en Buenos Aires, onde se vinculou a varias das estructuras organizativas formais, primeiro a hermandade galeguista galeguista, que fundara Ramiro e no ano 23, a Hermandade Galeguista da América do Sur, eh, logo a Revista Céltiga, e despois e eh, foi, como dix, como dixi, como gustaba el decir, eh, que foi o meu amor de toda a vida, non? O, o partido galeguista, e logo unha día despois de Chela a miña esposa. Non? Eh, pero tamén estaba ben sellado a aquelas estructuras informais do galeguismo que Xuntábanse en Buenos Aires no café Armonía, ¿no? donde tantas veces discutíase eh, acerca de que, o que se facía, o que se o quería, o que se iba a, a organizar. Pero realmente as querencias, e eh, creo que merece un recordo moi particular, porque as querencias galeguistas de Meilán, como digo, forxadas en Buenos Aires, tiñen as súas raíces no mesmo lugo eh, no mesmo ano de 1918, é dicir, hai agora xusto 100 anos que celebrábase o Congreso das Hermandades da Fala en Lugo, e a él asistiu o novísimo Meilán con 14 anos, eh, e puso orella a todo a, o que aí eh, se falou, e como e como recordaba, coñeceu a Vilar Ponte, a Porteiro Galea, a Garea, eh, pero esta es, eh, en esta experiencia personal, Melan era con todo un emigrante atípico, todo isto hai no que decir tamén, non? porque nesta experiencia personal, cando neno, eh, de asistir ao Congreso das Irmandades da Fala, veus enriquecida anos despois nos seus veraneos na Coruña, donde tivo a oportunidade de eh, facerse moi amigo, aínda que era un rapaz, de Manuel Roel, que fora un dos fundadores da Irmandade precisamente da Coruña. Co cual, a rodaxe galeguista de Meilán era xa ben probada cando chegou a Montevideo eh, temporalmente, eh, eh, porque iba e viña, pero xa de maneira eh, firme a partir de 1934. Eh, ben, mm, Este comité autonomista de Montevideo, donde participaron as persoas que acabo de sinalar, mostrouse inclinado a chegarse a as federacións eh, de sociedades galegas de Buenos Aires e o Centro Galego da Capital a Argentina, Pero, um, bueno, as maniobras en este sentido pouco claras do propio Constantino Sánchez Mosquera, estamos no ano 34, 35, casi, eh, comenzaron a poñelo un pouco en solfa eh, por parte dos seus correlexionarios do Comité de Montevideo. Non? Eh, eh, que o acusaron de escasa fidelidade galeguista eh, o ao pensamento galeguista polos continuos vaivéns e oscilacións ideolóxicas de esta personalidade eh, e, sobre todo, eh, eh, enemigo, digamos, evidente e claro da aparición do Partido Galeguista na área política non eh, mm, cuxo discurso en Montevideo do Partido Galeguista foi mm, recollido por unha filial que precisamente lideraba este Manuel Meilán e pola nacente Irmandade Galeguista do Uruguai, que recibiu, desde logo, todo tipo de críticas por parte de Sánchez Mosquera. Eh, a Irmandade... Eh, Aparece nunha reunión, eh, nun café, unha reunión de café, Eh, no brasilero, propiedade de Manuel Leiras, un comerciante que era tamén de clara afiliación galeguista, e tibera xa un antecedente na creación de un pequeno semanario, nos, que creara Antón Crestar, que aínda que lle prestou apoio o, o, o comité mantivo sempre un sentido crítico contra Sánchez Mosquera. Crestar era clarividente en ese sentido e sempre decía que don Constantino non era persona clara eh, e anticipou de alguna maneira o que iba a pasar eh, despois. Eh, Crestar foi recoñecido como líder indiscutido da Irmandade Galeguista do Uruguai que recollía en certa maneira a herdanza da Asociación da Protectora da Cultura Galega e do Comité Autonomista de Montevideo, que nucleaba a moitos galeguistas de nome coñecido, pero tamén a outros que se integraban na Comisión de Festas de Casa de Galicia, que en aquel momento dirixía Meilán e que convencía a todos os seus correligionarios nese posto da Comisión de Festas de Casa de Galicia para achegalos ao galeguismo. O voceiro da Irmandade Galega do Uruguai, o Irmandiño, eh, que instalou a súa redacción e a súa sede como tal na leitería que tiña Antón Crestar, un negocio de, de venta de leite que tiña Antón Crestar eh, nunha rúa de Montevideo, convertiuse desde ese momento no órgano de expresión encargado de orientar o nacionalismo dos galegos orientais operando como unha verdadeira representación do partido galeguista en Montevideo. Crestar redactou un co-manifiesto que apareceu no primeiro número do, do, do Irmandiño que baixo epígrafe a nosa eh, pol política, escrito así, e ademais o galego empregado en ese texto é realmente chamativo, apelaba ao autonomismo, ao uso da fala, ao nacionalismo e á democracia. Entre 1935 e 1936, o apoio explícito deste, desta publicación o Irmandino ou o Partido Galeguista provocou unha áspera polémica con Constantino Sánchez Mosquera, quen por entón opuñase a todo o que fose unha alianza do galeguismo con un partido de esquerdas ou con un partido republicano e decantábase abertamente chegando a propoñelo pola creación dun partido galeguista de dereitas. Además, o inicio da Guerra Civil, levou a boa parte da militancia da Irmandade, é dicir, a boa parte dos galeguistas de Montevideo, a apartarse temporalmente da súa vida propia para emborcarse na, no labor mm, de, de apoio á República e, sobre todo, de, eh, de contrarrestar a temprana acción do falanxismo en Montevideo. Ademais, o recentemente aprobado Estatuto da Autonomía de Galicia, co estoupido da guerra, quedara en suspenso, co cual pospúxose por un tempo eh, estas eh, reivindicacións de carácter eh, galeguista. Con todo, Antón Crestar continuou como representante institucional da irmandade e de algún xeito preparou o camiño, o sea, a terquedade eh, de manter a irmandade, que ás veces lle decían a irmandade galega do Uruguai a esta altura eran catro galegos e un selo, non? Porque eh, eh, a meirande parte estaban no Comité de Apoio á República Española, en fin, en todas as organizacións que se fixeran en aquel momento eh, por causa da Guerra Civil, pero a súa terquedade de manter a institucionalidade, digamos, da Irmandade Galeguista de Uruguai, preparou de algún xeito o camiño para que na década dos 40 eh, xunto con Manuel Meilán, foran os interlocutores necesarios para a redición do importante acordo tripartito do ano 23 que dera orixen a Galeuzca e foi precisamente crestar o anfitrión primeiro de Aguirre e logo de Companys en Montevideo eh, cando chegaron eh, no, no seu periplo eh, de, de, de exiliados. E E tamén abreu o camiño, indudablemente, todas e cada unha destas de actividades abreron o camiño para que Montevideo gozase do clima ideal para que anos máis tarde, precisamente, fose nesta cidade e arroupado polos galegos de Uruguai a Constitución do Consello de Galicia baixo a presidencia de Castelao. Moitas gracias.